Esta semana estivo rodeado de polémica nos medios de comunicación por que se coñeceron as escandalosas retribucións que cobraron os ex-directivos de Nova Caixa Galicia, que son os responsables, ademais, da mala xestión da entidade. Temos que decir que a CIGA leva anos denunciando os salarios dos directivos das Caixas. No ano 2008 fixemos a primeira denuncia pública da subida desmedida dos salarios da dirección de Nova Caixa Galicia. En aquel momento era Caixa Galicia que se subiu un 60% a dirección os salarios. Nos fixemos denuncias públicas e, ademais, tratamos con achegas que fixemos tanto a Lei de Caixas como o BNG nas distintos debates que hubo a nivel do Estado sobre as distintas líneas das súas entidades. A CIGA sempre puso por riba medidas para evitar que isto acontecese. Por unha parte, na Lei de Caixas de Aforro do Parlamento Galego intentamos incluir un artigo que establecía que os salarios dos directivos das Caixas tiñan que ser transparentes como son os salarios dos directivos da banca. Hai que decir que aí houve unha emenda proposta polo BNG e que foi tumbada polo voto do Partido Popular e do PSOE. Caixa de Aforros, pública e galega! Caixa de Aforros, pública e galega! Caixa de Aforros, pública e galega! Nos pedíamos a democratización dos órganos de goberno e que o Consello de Administración realmente respondera á pluralidade da sociedade e que non respondera aos intereses exclusivos das direccións das entidades. A Lei de Caixas contemplaba unha democratización dos órganos de goberno, pero hai que decir que novamente esa pinza de PP-PSOE tumbaron a Lei de Caixas cunha disposición adicional na que pactaron a continuidade das cúpulas directivas das que eles mesmos din escandalizarse. Por outra parte, cando se poñen en marcha tanto o Fondo de Adquisición de Activos Financieros como o primeiro FROP, no debate parlamentario nos fixemos achegas a ese debate a través do BNG. O BNG defendeu a súa posición e, lóxicamente, algunha das nosas achegas, e aí decíamos que se estaban metendo diñeiro público en entidades financieras sin ningún control, cando xa se sabía, polo que acontecera en outros países do mundo, que había entidades que recibieran achegas públicas e que, por outra parte, os seus directivos continuaban con a situación de despilfarro e de cobro de retribucións desmedidas medidas como aconteceu en Estados Unidos. Por tanto, xa tiñamos unha experiencia anterior e nos insistíamos en que era preciso tomar medidas para evitar que ese dinheiro público que se iba a insuflar por valor en aquel momento de máis de 2.000 millóns de euros estivera realmente controlado e que non acabara no peto dos actuais xestores. Por tanto, aquí estamos ante unha polémica interesada e que quere agochar realmente o máis escandaloso. E o máis escandaloso non é ni máis ni menos que unha mala xestión que non van a pagar e, por outra parte, un pelotazo por parte dos fondos de inversión norteamericanos, que son os que van a comprar o banco a precio de saldo, e por parte do Banco de España. Din que a Caixa de Aforros vai a ter nada máis un 6% de participación nese banco, nun banco que era un 100% dela, ora vai a ter un 6%, e iso é debido a un pacto entre os fondos de inversión norteamericanos e o Banco de España, según nos explicou nunha reunión José María Castellano. Polo tanto, hai unha reunión de dúas partes para decidir o precio dunha terceira, sin contar coa Caixa de Aforros, que era a lexítima propietaria. E donde se menos valora o futuro da entidade e donde se menos valora o valor dese banco para que beneficie os futuros accionistas, que son fondos especulativos norteamericanos e, en algún caso, alguna fortuna galega. Onte coñecemos nunha reunión cos directivos da Obra Social que a Obra Social de Nova Caixa Galicia é inviable e que van ter que facer sangue, en palabras textuais, respecto aos seus traballadores e traballadoras. Aquí a Obra Social das Caixas de Aforros tiña un orzamento que se achegaba aos 100 millóns de euros anuais que mantiñan fundamentalmente o terceiro sector en Galiza. O terceiro sector dependían en grande medida desas achegas por parte das Caixas. Un terceiro sector que en estes momentos son 2.300 postos de traballo indirectos e 335 postos de traballo directos na Caixa. Pois ben, gracias a esa minusvaloración que conseguiron os compradores norteamericanos, a Caixa vai a ter unha participación minúscula nos dividendos do futuro banco e, polo tanto, o que está en risco e o que está a punto de desaparecer, e se non se remedia, a final ya non desaparecerá, é esa obra social que tiñan as Caixas e, polo tanto, estamos, como nos denunciamos dende o principio, ante un novo recorte social. Ante isto non vale escandalizarse. Os políticos que teñen responsabilidades e cargos non poden escandalizarse. Podemos e debemos escandalizarnos os cidadáns. Eles lle corresponde tomar medidas, e tomar medidas significa legislar para que isto non suceda, e estaban avisados. E, en ese sentido, non as tomaron conscientemente. Que hai que facer a día de hoxe? Dende a CIGA temos en estes momentos en marcha varias medidas. A primeira, denunciamos ante o Banco de España e requerimos que se abra un expediente sancionador para os antigos directivos e para os Consellos de Administración de Caixa Galicia e Caixa Nova e de Nova Caixa Galicia, por desviación de responsabilidades.
Temos presentado un escrito ante Fiscalía Xeral do Estado para que insta a Fiscalía Anticorrupción a actuar primeiro ante as excesivas retribucións e indemnizacións da cúpula directiva, por outra parte para que se investigue a mala xestión e por outra parte para que se investigue ese pacto entre Banco de España e fondos de inversión norteamericanos para rebaixar o precio da Caixa conscientemente. Non? Por outra parte, hoxe os traballadores da obra social tiveron unha reunión cos tres grupos parlamentarios e nós xa temos convocadas movilizacións o vindeiro día 18 diante das caixas para protestar e para exixir, sobre todo, a paralización inmediata do proceso de privatización. Pensamos que hai que ir a unha investigación a fondo de todo o que rodea as caixas. Isto é un escándalo permanente día tras día e, polo tanto, non cabe unha privatización nesta situación e debe de ser totalmente paralizada.